Máis de 28.000 persoas das áreas sanitarias de Pontevedra e o Salnés e Santiago e o Barbanza están chamadas a vacinarse contra a COVID-19. Galicia comezou hoxe a segunda quenda de vacinacións masivas cos nados entre 1956 e 1961. Dende esta tarde ata o xoves recibirán a primeira dose de AstraZeneca. Co recinto feiral de Pontevedra, Efexdega en Vilagarcía e o Hospital de Barbanza convertidos unha vez máis en escenarios de vacinación. Cada vez se demostra máis que este asunto co cumprimento das normas, mentras non cheguemos a esa porcentaxe de inmunidade que nos daría certa tranquilidade, a vacinación e a saída a todo este pesadelo que levamos un ano vivindo. Entre o xoves e o domingo convocarase os nados entre 1942 e 1946. Eles recibirán a vacina de Pfizer. A capacidade de vacinación é moi superior ás doses que se están administrando, pero que non chega máis, por lo tanto, si como se nos manifesta agora vai chegar durante este mes de abril un aporte importante, por suposto que a Xunta de Galicia estaría preparada para administralas nunha cantidade moito máis importante. Chegamos a falar de 100.000 dosis diarias que se podían administrar. Mentres avanza o proceso de vacinación da poboación e aínda pendentes dos efectos que a Semana Santa terán nas cifras de contaxios, dende a Xunta adiantan que a intención é manter polo de momento as actuais restricións sanitarias. Hai que esperar uns días máis para ver os efectos, as consecuencias destes días de máis mobilidade, polo tanto, agardemos uns días máis. Adiantou onte o presidente da Xunta de Galicia que imos manter uns días máis as restricións, as normas actuais. Creo que vale a pena, vendo que é posible, e o temos ao alcance da man, evitar unha cuarta ola, e vendo o que está pasando noutros lugares, algúns moito máis próximos a nós. Rueda apuntou que, a pesar de que sempre hai incumpridores, a poboación está cada vez máis concienciada da importancia de cumprir as normas sanitarias para frear a pandemia.